efectivamente o coronel decidiu reunirnos hoxe aquí esta tarde para recibir esta doazón que con tanto entusiasmo, con tanto cariño acaba de facer de forma solemne e de forma pública a este pobo de Redondela para que a partir de agora pois albergue unha das dúas grandes coleccións da cerámica de Sargadelos que existe no mundo. E Redondela pois ten a sorte de ter efectivamente a sede permanente, entendo, de esta gran colección. Din que en todos os tópicos hai unha parte de verdade, e pode ser. No que se refire aos galegos, existe un tópico moi discutible que nos define como un pobo conservador. E eu creo que ten algún pouso de razón, pero non no seu sentido literal. Somos un pobo conservador porque nos gusta conservar o noso. E como sociedade decidimos que a tradición é o noso camiño de progreso. En esa fórmula non vemos ningunha incoherencia, nin ningún problema, senón que nela atopamos o verdadeiro equilibrio do sentidiño deste pobo. Para nós, a tradición non é unha especie de reliquia accesible para unhos poucos, senón que a tradición é un elemento máis do noso día a día. Renunciar á tradición, ás nosas raíces, sería como se un árbore renuncia ao seu tronco. O árbore caería e deixaría de ser árbore. Non somos nin queremos ser un pobo sen referentes. Equivócanse os que negan que ter presentes as raíces nos impide prosperar, o contrario. Mais ben, insisto, ocurre o contrario. Saber que somos é o mellor garante de que saberemos escoller o camiño cara ao futuro. Para nós, dar pasos adiante implica continuar un camiño, non rachar con todo o anterior. Con naturalidade e con responsabilidade eleximos esa maneira de facer o noso camiño, que é seguir medrando. A tradición non só é identidade, a tradición tamén é oportunidade. E para os escépticos que non o creen, temos algúns exemplos do que acabo de decir, comenzando pola Galicia mesmo. Entre esos exemplos atópase unha empresa que firma as pezas desta exposición, Sargadelos. Sargadelos foi unha fiestra aberta cara a unha tradición que está máis actual que nunca. Esta empresa ensínanos que nos obxectos máis cotiáns podemos reflectir o que o pobo é. Ese azul Sargadelos, ese azul que é distinto a outros azuis, ese azul que colorea os seus deseños, transformouse en todo un selo recoñecible e recoñecido fora de ali. E cando vemos unha peza, aínda que só sexa un trazo con ese cor azul, automáticamente pensamos en primeiro lugar en Galicia e en segundo lugar en Sargadelos. As baixelas, as figuras de Sargadelos están presentes en moitos fogares galegos, nalgúns fogares desde hai xeracións. Un xogo de café, unha baixera de 6 ou de 12 ou de 24 ou de 36, unha figuriña pequena ou mediana ou grande, pero iso non implica que o que temos nos fogares perdan a súa vixencia. De feito, probablemente nesa filosofía radique o seu éxito, porque é a filosofía de moitos galegos. É dunha fórmula na que atopamos a mesma esencia do que somos, e especialmente o que atopamos é o pobo que seguirá sendo e que seguirá sendo durante séculos. En Sargadelos, decía o director do museo, e é verdad, atopamos o xerme da Galicia industrial. Probablemente daquela moitos consideraban imposible que unha fábrica se puxera en marcha na Galicia do século XIX,
e poucos poderían apostar porque chegaron os nosos días cunha longa lista de éxitos, tamén de problemas, pero de éxitos ás súas costas. Por iso non impediu que daquela o don Antonio Raimundo Ibáñez puxera en marcha a Real Fábrica de Louza de Sargadelos de Cervo. Tratouse dunha fábrica pioneira que introduciu métodos enteiramente industriais nas producións das súas louzas. Ese complexo industrial, que por certo foi declarado ben de interés cultural, ben de interés artístico, é un símbolo de Galicia, un símbolo da Galicia emprendedora, un símbolo da nosa cultura, un símbolo do inicio da industrialización do país. Chegou a producir 20.000 pezas anuais a comenzos dos anos 30 do século XIX. A cerámica de Sargadelos pois ocupa un lugar na historia, na nosa historia por suposto, pero tamén na historia da cerámica española, demostrando que Galicia pode competir en calidade en calquer sector da economía, en calquer sector da industria. Eses foron os inicios e esa foi a súa historia. Despois de etapas moi diversas, Sargadelos chega aos nosos días como unha firma que xa trascende o económico e se configura como un selo de identidade, se configura como unha construción cultural moi relevante para Galicia. E por iso que os visitantes que se acheguen a esa emblemática Casa da Torre atoparán unha grande exposición, unha exposición con pezas de valor histórico, de valor cultural, de valor social e de valor económico. E eu engadiría, estas pezas tamén teñen un gran valor sentimental. Un gran valor sentimental para esta familia e un gran valor sentimental agora para todo o pobo de Redondela e, en consecuencia, un gran valor sentimental para toda Galicia. A pesar de que moitos galegos temos pezas de Sargadelos nas nosas casas, nesa colección poderán atopar algunhas que de seguro nunca viron. A colección de Adriano Marqués de Magallanes está composta por 150 pezas, das cales hai bastantes que serían imposible atopar. Algunhas das xoias desta colección son os pratos decorados cos motivos de El Quijote e unhas cerámicas brancas de máis de 200 anos de antigüedade. Trátase dunha mostra completa que compila pezas de todas as épocas da fábrica. Con esta colección, Redondela posúe unha das mellores coleccións de Sargadelos de Galicia. Outro dos puntos claves para coñecer a historia desas cerámicas está noutro museo, no Museo de Belas Artes da Coruña, unha colección que nos narra a historia da fábrica e a súa vinculación co entorno económico galego e tamén coas técnicas e motivos representados. Señoras e señores, comprendo a aperta do alcalde, o doador, porque a partir de agora Redondela é un referente clave da historia da cerámica galega, un referente clave da marca Sargadelos. Isto foi posible efectivamente grazas á vontade de cooperación, por suposto a Xunta de Galicia se nos pediu ese inmoble titularidade do Xacobeo e para este fin era imposible dicir que non, aínda que non superamos que a casa natal de don Adriano Marqués de Magallanes se chamara como se chama a casa onde se ubica a súa colección. Esta compilación de pezas é froito, supoño que de moitos anos, de moitas búsquedas, de moitas asistencias a mercados, a feiras, a anticuarios, a particulares, feitas entre a súa muller e Maichel, e que agora pois quere que este onde ten que estar, onde debe estar, onde vai a continuar, que é no patrimonio público, no patrimonio que trascende os patrimonios privados, no patrimonio que trascende as persoas e que trascende as épocas, é dicir, no patrimonio do povo para que forme parte da historia de Redondela. Moitísimas gracias, Adriano. Creo que calquera alcalde de Galicia che daría unha aperta semellante ao do alcalde de Redondela se faz a metade do que acabas de facer por Redondela.
ainda che quedan 312 alcaldes, porque o 13. Pero, como é natural, a terra é a terra. E este galaico portugués español, ex senador do Reino de España, agora que lamentablemente está tan de moda o Senado, ex deputado, ex vicepresidente da Deputación de Pontevedra, pois ten unha convicción profunda do que é o servizo público, o interés público, as cousas públicas, que é xustamente a defensa dos intereses de todos. Por iso, cando pensamos que os intereses xerais non existen, pois cometemos un gran erro. Os intereses xerais son aqueles que temos que protexer entre todos, porque senón só habería intereses de cada quen. E automáticamente, se solamente hai intereses individuais, non habería nin sociedades, nin leis, nin compromisos, nin ética, nin liberdades, nin dereitos, nin obrigas. Grazas de corazón por creer nos valores que inspiran esta decisión e grazas por compartir esos valores en forma de cerámica identitaria, de cerámica galega, de cerámica dos nosos enterros. Señoras e señores, é unha honra poder estar hoxe aquí. Cando o deputado e o delegado da Xunta nos propuxeron o presidente do Parlamento máis eu estar hoxe aquí, non teníamos ninguna dúbida que era unha gran tarde para compartir. Nunha tarde triste para os demócratas, nunha tarde triste para os que creemos que todos somos iguales ante as leis, nunha tarde aciaga para os gobernantes das distintas institucións que conformamos España, nunha tarde na que sin duda nos levantaremos máis pronto que tarde solucionaremos, é ben bonito e ben clarificador observar que hai servidores públicos que non perderon ese compromiso cos intereses xerais e hai servidores públicos que poñen a disposición do seu povo unha das coleccións probablemente máis interesantes da súa familia, da súa vivencia, do seu patrimonio, pero que pensa que mellor que compartilo con todos e non compartilo con os poucos. Neso consiste, señoras e señores, os intereses xerais. Compartir con todos o que merece a pena ser compartido por todos. E a partir de agora, efectivamente, Redondela son un grande compromiso, que é manter esa colección intacta, en condicións de ser visitada, en condicións de ser exposta, pero tamén é verdade que a partir de agora as guías, cando se poña a palabra Redondela, ademais do choco, poderán outras cousas, sin ninguna dúbida, ademais do patrimonio de este pobo, ademais dos edificios seculares deste pobo, haberá tamén unha colección secular de 200 anos, estará a nome do Concello de Redondela, aínda que o seu lexítimo propietario siga sendo o seu doante, que, como saben, acaba de perder a propiedade unha vez que a doa o Concello de Redondela. Pero, se hai causa xusta, pode sempre deixar sin efecto a doazón. Por lo tanto, querido alcalde, espero que o doante nunca faga uso de esa causa xusta e non lle damos motivos para decidir cousas distintas do que acaba de decidir. Non, xa sei que isto non vai ocurrir, pero a miña obriga é ler os dereitos e as obrigas da Alcaldía de Redondela e os dereitos do doador. Mais nada e moita gracia.